buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy nos centramos en Fene y especialmente en la programación cultural que tiene preparada para todo este verano, además de otras cuestiones, pero queremos conocer todas estas iniciativas y para ello esta noche nos acompaña su alcaldesa Sandra Permuy. Muy buenas noches y gracias por venir. Hola, moi boa noite. Ahí la verdad que será por actividades en Fene, pero antes de comenzar a detallar todas ellas, hace nada se cumplía un año ya desde que está al frente del gobierno de Fene. ¿Cómo describiría este año? Pois sí, no mes de maio, 16 de maio para ser exactos, pois cumplín un ano como alcaldesa de Fene e a verdade é que pois moi contenta, un ano pois, de novas experiencias, evidentemente, pero tamén un ano de moito aprendizaxe, un ano de moitos proxectos, de moitos traballos, de moita ilusión e de moito cariño por parte dos veciños e veciñas de Fene. Teño que decir que dende o primeiro momento unha acollida espectacular, xente que viña a felicitar ao Concello, no? Sobre todo ser a primeira alcaldesa de Fene, pois sí que é certo que pois, a xente era como que viña e decía, bueno, unha primeira muller no, na alcaldía, moi ben, e moito traballo e con moitas perspectivas de futuro, a verdade. Un año que lleva ya al frente y un año que le queda ahora bastante movidito. Se acercan las elecciones. ¿Cómo prevé que se presente estos próximos meses, especialmente el próximo curso? Bueno, nós en ese sentido traballamos exactamente igual. No mes de xaneiro do 23 ou no maio do 23, que é o que vamos a facer estes meses que quedan. Nos non pensamos nas eleccións, pensaremos no seu momento, pero agora mesmo o que nos importa traballar é por e para Fene e temos moitísimos proxectos que están saindo adiante, moitísimas obras que están saindo adiante, polo tanto, nos o traballo é o mesmo, vai a ser o mesmo no 27 que no 26. Y de un proyecto en el que están inmersos en el PEXON, en el Plan Xeral de Ordenación Municipal, ¿cómo se encuentra? Sabemos que se trata de un proyecto tedioso, que requiere de mucho tiempo, pero ¿qué nos puede adelantar? Bueno, o primeiro é o noso concelleiro de urbanismo, Manuel Polo, é un auténtico, fíxose xa un auténtico experto en urbanismo en Fene. De feito, moitos dos veciños e veciñas xa o primeiro que fan é ir a falar con el, porque ten o plan de urbanismo metido na súa cabeza. E certo é que, despois de moitos anos, moito traballo, moito esforzo pola súa parte, e xa estamos na fase de licitación e de nomear o comité de expertos para a valoración de ofertas e houve dúas ofertas e, polo tanto, xa en ese arrancando, que é importantísimo para Fene, importantísimo un plan xeral de ordenación municipal, é moi importante para os nosos veciños e veciñas e a verdade é que, con moito orgullo de poder participar no traballo do compañeiro. ¿Y en qué otros proyectos de este gran calado importantes para el municipio se encuentran inmersos o prevén que se lleven a cabo en los próximos meses? Temos obras, temos moitas obras moi importantes, obras que van a mellorar a vida dos nosos veciños e veciñas. Estamos agora mesmo comezando unha obra en Rúa da Fonte, na parroquia de Limodre. Era unha obra moi demandada, comezaremos en breve, tamén xa está na mesa de contratación, unha obra de Encornide, tamén moi demandada, e que tamén vai a facilitar a vida das persoas todas que viven ali, porque están na parroquia de Maniños, pero teñen que entrar pola parroquia de Limodre, polo tanto, esas son obras importantes. Temos un local que compramos aí un ano e medio, que tamén estamos con un proxecto que para mellorar as instalacións do Concello de Fene, sobre todo obras. ¿Qué me puede contar de ese Banco de la Diversidad, un proyecto a tres patas que creo que ha sido el inicio de otras grandes iniciativas? Pois sí, tanto servicios sociais como dende a Concellería de Servicios Sociais como dende Igualdade, nós temos moi boa relación,
con as PANEPs, no? Porque fan un traballo extraordinario, persoas con distintas diversidades pois que sempre son persoas moi agradecidas, gustalles moitísimo traballar, sobre todo para o Concello, e en colaboración co IES do ramo do Pazo de Barallobre, pois xa temos colaborado moitas veces con eles en temas de soldadura, fixeran xa hai uns anos un portalón para a Casa da Cultura, para a zona do xinasio, e agora este banco de Precious Plastic, que lle chaman ali un pouco de reciclaxe, de reciclar o plástico, e teñen unhas máquinas extraordinarias que o Concello sempre apoia, se podemos pedir subvención, pedimos subvención para que eles teñan tamén esas máquinas. E entón, para facer os bancos, comezamos con un banco, fixeron un banco para o IES, para ver tamén dende o IES un módulo de soldadura, de soldadura, creo que eran os rapaces, pois tamén ver que eles fixeron ese banco, que colaboraron, pois foi moi bonito para eles, gustoulles ver como quedara ese banco que se vai colocar no instituto, e entón a partir de aí xa xurse, xa dis, bueno, vamos facer convenio, vamos seguir traballando sobre isto e vamos encher o Concello de Fene dos bancos que é importante para eles polo traballo e para nós tamén. Y de un asunto tan bonito a otro que no lo es tanto, me gustaría preguntarle por ese suceso que copó todos los titulares de los periódicos sobre aquel vecino que cortaba parte de una oreja a otro vecino de Fene. ¿Cómo lo vivieron? Bueno, o veciño non era de Fene, que era de fora de Fene, bueno, non por Le nada. Le cortaba al otro de Fene, ¿no? Sí. Ese sí que era de Fene. Pero non, ningún dos dous, ningún dos dous. O que pasa que, bueno, hai temas policiais, a verdade é que o vivimos con moitísima preocupación, con moitísima, bueno, pois, dende o primeiro momento intentando, saber un pouco cal era a situación, hai situacións conflictivas e bueno, pois hai temas veciñais, pero confiamos totalmente nos corpos de seguridade, a Policía Local fixo un excelente traballo xunto coa Garda Civil, e temos que recoñecer que aí, dende o primeiro momento, volcáronse con este tema, e, bueno, con preocupación o vivimos, pero, bueno, desexando que non volva a pasar nunca máis. Y ahora sí que vamos a aspectos que les interesa mucho más a la gente y que seguro que está con papel y boli para apuntar todas esas iniciativas, como hablaba anteriormente. A partir de mañana comienza ya esa programación tan amplia que preparáis dentro de Xuño, mes da Patria, que como siempre hay de una gran diversidad de iniciativas para todo el público. Para todo o público. Aquí temos para todo o público, dende familias, hasta as crianzas, hasta a xuventude. Dende o Concello de Fene nós somos un goberno que temos moitísima preocupación tanto pola lingua como pola nosa cultura, e entón sempre facemos, bueno, pois un pouco unha programación onde entre cultura, lingua, que tamén entren pois as familias e que sexa un pouco para toda a veciñanza. Temos, si, mañá, como decías, empeza na praza de diante do CPS San Valentín. Hai un teatro Gazafellos co espectáculo Ándale, bon apetit. Bueno, isto para toda a familia. Para toda a familia, si, a partir das 8:30. Bueno, sempre ten moitísimo éxito estas xornadas de teatro. Os peques realmente o pasan moi ben, pero os maiores tamén. Entón, bueno, de eso se trata, ¿no? Así que comezamos mañá ás 8:30 en San Valentín. Y aunque mañana no se va a celebrar, mañana se cogen las entradas del espectáculo de comedia. Sí, tamén temos aí si podemos ir un pouco así por partes. Sí, por partes, digo que no se olviden que es mañana cuando tiene que recoger. Posteriormente me cuentas. Venga, pasamos al día 6 de julio. Sí, o día 6 que temos un espectáculo de baile ceibe en comunidade con Fran Sieira,
que, bueno, é baile tradicional, veñen dúas coreógrafas e é un baile, bueno, pois, para que poida chegarse calqueira das persoas que lle apeteza probar. Porque é un taller. É un taller, si, é un obradoiro, e entón, bueno, este tamén é a partir das 8:30, é na Praza do Alcalde Ramón José Souto González, e eu creo que tamén vai a ser, pois, un espazo divertido, pero tamén moi cultural, non? Moi da nosa terra, entón, bueno, animo a que a todas as persoas pasen por ali e que vexan e que se animen a colaborar. Despois continuamos con un concerto de música tradicional a cargo de Encrucillada. En el mismo día. No mismo día, despois do baile, pois sobre as 9:30 ou así comezará o concerto de Encrucillada tamén na Plaza do Concello. Y pasamos al día 7 de julio. O martes 7 de xullo, sí, que a partir das 8:30 tamén, na mesma praza do alcalde Ramón Souto González, temos a nosa tradicional, as habaneras, cantos de coral. Fene xa van quedando menos corais, porque, bueno, sempre se relacionan con persoas xa dunha idade, pero, bueno, que todavía temos unhas corais que teñen moita forza, aí están Rondalla Estrelecer, a coral polifónica de Agarimo de Sillobre, o Tradicoro e a polifónica de Maniños. Xa é moi tradicional dentro da noso xullo, mes da patria, sempre ter ese espacio para eles e elas tamén. E o mércores o que contabas, o monólogo de David Zamor, que ten o amor está no aire, e é a partir das 9:30, tamén na praza do Concello, e sí que as entradas se poñen mañá, 2 entradas por persoa, contamos que eso, nada, en un ratiño de nada, esté todo collido, porque sí que é certo... ¿Cuánta capacidad tiene? ¿Se va a hacer como otros años bajo una carpa? Sí, é baixo carpa, temos a carpa xa instalada no Concello, pois me parece que son 400 entradas as que temos, e a verdade é que sempre os monólogos en Fene xa temos en novembro, mes do humor, somos un concello que ten un museo do humor, xa aquí Marín importantísimo, e polo tanto xa en novembro xa sempre é un bon mes para a risa e para os monólogos, pois nos continuamos tamén no mes da patria, pois facemos tamén ese día, e ven o gran David Zamor, que esperemos que vais a encher enseguida, e seguramente un moi bon espectáculo. E finalizáis el 9 de julio. Finalizamos, sí, coa lectura ás 8 da tarde no Parque Lineal, no monumento ao 25 de xullo, que terá lugar ás 8 da tarde a declaración institucional do Día da Patria Galega, e que vai a contar desta volta con Paco Oti, que é un humorista gráfico, investigador teatral, dramaturgo, e foi membro fundador do grupo de teatro no Casino de Perlío. Entón, para nós, unha honra que veña el a facer a declaración institucional todos os anos. Convidamos a xente importante, a xente que ten vinculación con Fene ou que fixo algo importante por Fene, e este ano pensamos que Paco Oti era unha desas persoas. E despois, concerto para rematar, concerto ás 9:30 da Orquesta Bravú Xangai, e despois, cando remate, Loita Amada. Bueno, para todos os públicos, para a chavalada, e para que disfruten tamén na plaza do alcalde Ramón José Souto González, ali no Concello, e unha programación estupenda, e para que todo o mundo vaya a Fene. Aquellas personas que no hayan ido aún nunca, ¿por qué deberían ir? Porque hai actividades para todo, o que falamos, para todos os ámbitos, para todas as idades, porque é unha programación moi variada, e porque pensamos que temos que promocionar a nosa cultura. Bastante temos con cousas de fora, bastante estamos nun mundo agora mesmo cheo de guerras e cheo de historias, para que nos valoremos a nosa propia cultura galega, a nosa lingua, e entón eu creo que todo o mundo debe de ir e ver e probar o xullo, mes da patria. Y en estas fechas, no dentro de esta programación, también el domingo se celebra
el Día del Deporte en la Rúa, también una institución, un acto en el que hace que las calles se llenen de gente. Pois tamén outro evento que no Concello de Fene está moi arraigado, que o deporte na rúa, consigues a túa camiseta cando faz as probas, non? Hai 3 ou 4 probas que hai que facer, un selo, e consigues a túa camiseta, e é un auténtico prazer ver ese día centos de persoas, centos de crianzas, e todo o mundo pelexando e loitando pola súa camiseta, e ver a todo o mundo despois vestido, coa camiseta, esa marea de xente. Bueno, a verdade é que moitísimos deportes, moitísima xente a que agradecer, pois desde os Crash Fene hasta, bueno, escolas de pilates, tenis, temos de todo, un amplio elenco de deportistas que veñen e colaboran co Concello de Fene, e que, bueno, que ainda que vai a facer moita calor, pero, bueno, comezamos ás 10:30 da mañá, hasta as 2 da tarde, dá tempo a ir perfectamente a primeira hora e levar a camiseta para casa. Da tiempo, sí, a lo largo de toda la mañana. Estos son estas iniciativas que hay a lo largo de estos primeros días, pero si hablamos del resto del verano, antes de las iniciativas que se van a seguir celebrando, se me olvidaba preguntarte por la cuarta edición del Perla Mural Fest, que ya ha sido, ¿cómo fue? Un éxito, a verdade é que un éxito. 3 murais extraordinarios, espectaculares, porque foron 3 muralistas de renome. De feito, repiteu Cristóbal Persona, que foi o que fixo o charanguista. Creyendo con la posibilidad de conseguir un nuevo galardón en esta Bueno, eu edición? estou convencida que sí, seguramente que sí. Xa as Mouras o ano pasado xa foi espectacular, pero que este ano outros 3 murais moi importantes, unha organización perfecta, e a verdade é que moi traballado o Perla Mural Fest, apoiado polo Concello de Fene, dende o minuto cero, e a verdade é que, bueno, pois nada, poñer Fene no mapa con estas obras de arte urbana, pois tamén dá moito prestixio ao Concello. ¿Siguen quedando espacios para poder pintar por Fene? Quedan, sí que quedan. Porque además pero son de gran envergadura, claro. No es que tengas un pequeño espacio como tal vez aquí en Ferrol, que es una pequeña fachada para a lo mejor, comparando, es diferente, pero las meninas, pero aquí, claro, son bastante grandes. Aquí son, impoñen, ¿no? Ves por unha estrada, mira, o de Rafael Lacarrá, por exemplo, que está ali indo por Marqués de Figueroa, tío, ves pola noite e parece que esa muller te está mirando realmente, que te mira cando pasas. Polo tanto, necesitan espacios moi amplios, non é sinxelo, pero a verdade é que traballan moito. Toda a asociación do Perla Mural Fest, moitos meses falando cos veciños e veciñas para deixar as súas fachadas, e ao final, cando as ven rematadas, din, bueno, pois aí vivo eu, non? Entón, con moito orgullo. Ahí no vai problema despois, pero para dar la ubicación a cualquier persona, nada, justo en este, mayor facilidad. Después, a estos es algo que ya se ha celebrado, pero decíamos que aún queda mucho, como el Felipop. Sí, é que a verdade o Concello de Fene en verán, a xente que se quere ir de viaxe se pode quedar perfectamente en Fene, porque temos dende praias ata todo tipo de festas, porque estamos cheos de festas parroquiais tamén, e temos 2 festivais tamén moi importantes, xunto co Perla Mural Fest, pero, bueno, 2 festivais xa moi arraigados, de moitísimos anos de traballo. Temos o Felipop, que celebrase no Parque da Hortiña, un parque espectacular. Temos un parque, un dos mellores parques que hai na contorna. Eu estou convencida de que o noso Parque da Hortiña o que non o coñeza que o vai a ver, porque é un sitio espléndido, e entón celebrase ali pois o 31 de xullo e o 1 de agosto. O 30 é a presentación na propia escola de Limodre, e nada, xa con unha programación tamén pechada, e xa pois cos nervios andan, xa cos nervios de que quedan uns días xa para o festival. Y el que no pueda tiene, si no, la posibilidad tamén en septiembre. Tamén o Fene Rock no Paseo Marítimo de San Valentín, tamén outro con moito arraigo xa no Concello de Fene, tamén 3 días do 18, 19 e 20, xa de setembro, e tamén cunha programación xa totalmente pechada, xa teñen algún proxecto por aí que tamén, bueno, que vai a ser moi interesante, a ver se sai todo,
pero que o Concello colaborando, damos subvencións nominativas aos 3 festivais, colaboramos todo no máximo e despois dende a Concellería de Servicios, dende a Concellería de Seguridade, apóiase moitísimo todo o que se lles pode arrima ao Concello de Fene, como non pode ser de outra maneira, para que a xente veña, disfrute, moita seguridade, hai punto violeta, temos a verdade que Fene está en un moi bon momento, xa leva moitos anos en bon momento, pero a cultura no Concello, a música, o deporte, está vivindo tempos bons. En definitiva, que este verano, eso, ya sabemos a dónde tenemos que ir, si no sabemos qué hacer con esa gran actividad que hai cultural en Fene. Sí, tamén estamos con un proxecto aí moi interesante que todavía está no forno, un festival intercéltico que estamos preparando con Airiños de Fene, que eso seguramente ¿Pero para este verano? Sí, esto, sí, es sorpresa. Que se preparen los de Ortigueira, entonces, ¿no? Que se pueden preocupar. Imos a por todas, Airiños de Fene, a verdade. Será en agosto. Será en agosto. E a Airiños de Fene propúxonos esa idea, xa levaban tempo dándolle voltas e nos, encantadísimas de poder colaborar, organizar, e temos aí un proxecto moi chulo que xa está, cocéndose aí, todo ten, vai a chamar a atención dentro da comarca de Ferrolterra. ¿Nos puedes dar alguna pista máis? Pois mira, vai a ser o último fin de semana de agosto, vai a ter, todas as sociedades van a poder colaborar, vai a haber grupos nas sociedades, vai a haber repichocas nas sociedades, vai a haber un desfile polo Concello que culminará con un concerto de todas as agrupacións que van a vir e despois na Romería do Pote tamén vai a haber outro evento importante, o sea que non vamos a contalo todo porque todavía faltan cousas, pero... Nos quedamos con esto, atentos, para conocer detalladamente todo esto. De agosto pronto descubriremos un pouquiño máis. Sandra Permuy, como siempre, un placer por haber tenido esta noche aquí en Espacio Abierto. Gracias. Moitas gracias a vos. Y gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la Radio Metro FM en la 90.6. Que pasen una feliz noche.